Lugo, tamén pola montaña de Ourense, porque pois a neve todavía vaise quedar con nos durante uns días. Pois atentos, moita precaución, seguiremos aí todos moi pendentes de Ivo, pero mentres é que temos que comentar a imaxe que correu como a pólvora por todos os grupos de WhatsApp. Seguro que habiron tamén moitos de vostedes, e senón xa lle ensinamos aquí no termómetro. Referímonos a ese vídeo dunha influencer polaca, non? Creo. Que claro, a xente cando a viu, pois María, ojipláticos, en plan, pero que fai a infanta facendo aí un tren. Sí, pero eu creo que Sofía non ten tanto ritmo, non creo que bailar a Maluma con tanto ritmo, pero sí co parecido, cuidado, asombroso. Alucinante. Ainda que despois, se vas ao seu Instagram, hai fotos que non se parece tanto, pero nesa do baile, ca melena, co pelo tan liso... Estive investigando. E dixe, no, aquí estaba moi preparadito o vídeo, María, unha muller que se documenta. Hombre, prepárame moito antes de vir ao termómetro. Así me gusta. Foto a noite sin dormir. Por eso che a cabeza, non era cosa dos pés. Notades certo aire en algún dos seus xestos? Notadeslle? Eu, a verdade é que non teño moi clara a imaxe da infanta. Tería que investigar eu. Non, si a mí si me parece, si o que di María, xestos, non, a infanta Sofía así como máis tranquila, non? Pero tal, bueno, estamos vendo aí na imaxe a dobre tamén, neste caso, da princesa Leonor, que tamén alucinamos esta mañá cando vimos na redacción, que tamén se fixo viral frai pouco, neste caso é unha rapaza rusa, é unha patinadora, creo, que, bueno, pois que tamén moi semellante, non? Sí, ten moitísimo aire, esos ollos claros, pero é moito máis guapa nosa, A ver, onde hai que parar? A ver, onde hai que parar? Enténdese yo falar. Exactamente. Onde vai parar? E agora, como está embarcada, por se nos fai falta, collémola doble, e xa está. É que, claro, unha cousa é como ver o parecido conxelado nunha foto, pero logo, claro, a sexualidade de cada persoa, eso é moi complicado de imitar, non? Sí, sobre todo o que me chama a atención é que case vale calquera cousa para viralizar, non? É dicir, imitar cousas, xa non vale a xente por si mesma, polo que poida facer ou aportar, senón porque se pareza, non sei que, pois veña, vou copiar 4 movementos, A verdade é que temos un xogador de fútbol foi terrible o tema de o doble, ter un elemento aí de toda a xente. Pero vos son dos que creen que todo mundo ten un doble? Din que sí, que todos temos un doble. A ver, eu se queredes que vos conte unha anécdota rapidamente. José Antón está moi calado porque teme o parecido que lle Se está cheirando algo. Está cheiro medo. Di, a min con que eu me comparan, non? A min... Mira, eu traballei de portero de discoteca, como xa dixemos aquí algunha vez, e xoguei o rugby. E o rugby ten un enemigo, creo que é público notorio, que é a tuna. Vale, a tuna. Pois, cando eu traballaba de porteiro, houve un congreso de tunas en Santiago e viñeron tomar algo ao local no que traballaba eu. Bueno, pois había un tuno de Cáceres que era exactamente igual que a min. E, de feito, houve clientes que foronlle preguntar que facía eu vestido de tuno, preguntándolle a él, mentre eu estaba poñendo copa noutra barra, unha cousa increíble. Que será de loxe, que será de loxe. Non teño nin idea, pero cando me dixeron e fun e me puxen diante del, é que ata tiñamos a mesma altura. Unha cousa, é un espello. Sí, hai veces que hai xente que se parece moitísimo. A vos pasou-vos algunha vez que vos confundiran con alguén? A min, pero bueno, claro, eu sempre vou ás guapas, non? A min na peluquería sempre decía, tes un aire ca Laura Ponte, tes un aire, cando era máis morena e tal, tes un aire con Laura Ponte. Bueno, tú non era guapo, tú non era guapo. Xa sabemos o parecido razoable que lle sacaron a Pepo, a María, a ti, Xosé Antón, algunha vez che dixeron así nun suizo, pois daste un aire. Pareces un actor, dixeron. Claro. Non, a min cando era máis novo, si é certo que tiña máis pelo, eu tiña rizo e todo eso, e a veces decían que me parecía Maradona. Ah, sí? Ai, mira, caramba. Pero bueno, cando era novo. Pois eso, fajoche un moldeado. Fajoche un moldeado e volve a ser. Evidentemente non xogaba como Maradona. María cun moldeado toda a poco. Bueno,
Chegou o momento, non, Bernardo? Clarísima, Imos cunha parte Chan, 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 divertida do chan. programa, porque como dicía Rocío, o noso equipo de redacción fixo unha ardua labor de investigación entre persoeiros de debuxos animados, actores, actrices, cantantes, e imos buscarlle pues, un poquinho un parecido razoable, sen que se ofendan os nosos colaboradores, que xa son amigos. Que xa son amigos. Non soltedes a foto antes de que fagamos a presentación que merecen, vale? Por quen vas a empezar? Por Pepo. Por Pepo. Oye, pois Eu teño dous, pero bueno. Digo Pepo, con xente coñecida, a ver. pero mellor a partir de agora temos que chamarlle David. Vexan. Bisbal. O maior dos Estopa. Pois sí, pero sí que ten un aire, Cuando amanece el día. A bastante Es me un encanta ese airecillo. chico, Ay, ten sí, un aire. Onde está José? Está facendo a comida. pero Son para horas. Pepo temos outro, por se non lle convence, non? A ver, Sí. Creo que A ver sí, se vou ¿no? acaparar eu agora. Tiñamos outro para Pepo, non, compañeiros? Por se este non lle convencía. Vai resultar que teño unha cara moi Ah, vulgar. dime que o receitaron. Vale, é que por che cara, sacaron vale. fago spoiler a Russell Crowe. A Russell tamén en Crowe, pois mira, redacción. bueno, temos unha cousa en común os dous, que enchemos a pantalla moitísimo. No meu caso, por tamaño. no, pero con este Era risa. David, o maior. Mira, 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 mira. Aquí está. Aí está Russell. No, gústame máis o de Estopa. Sí, Parecese máis a David dos Estopa, non? Sí, Bueno, sí. Bueno, a min de toda a vida... Tamén hai un aire aí. Sí, un airecillo. Tamén. A min de toda a vida foi Bud Spencer. Sempre me chamaron o Bud Spencer galego e despois hubo unha época que me confundía moito con Robert Bodegas. Até que yo obliguei a quitar a barba, ahora con bigote nada máis, e así. E acabouse por... Imos co seguinte. Veña. A ver, Para min Pepo parecese máis a David dos Estopa, pero queden con esta. A ver. Terá María Martínez a súa propia versión da salchipapa? Oi? Como? xa non Bernardo, sabe, vaya, xa non hai sabe. fixeches. Leticia. A mediodía alegría. La vida. Esa era nos seus anos, vos. Nos Nos era anos, Leticia, vos. ti que da Aí. vencilla. Bueno, Pero a ver, bueno. nos seus anos Sí. vos, como te... Que? Un aire, sí, os dentes, tal. Pelo, non? Sí, pelo. sí. A Ahora formiña que... da cara. A ver, é que Leticia tivo un pasado... Sí, sí, no, é cando era máis xoven era guapa, Ahora está moi escarallada, pero ahora está moi estropeada. Leticia Sabater non ten nada que envexar a nosa María Martínez Dordes. No, nada. Nada. Estou mellor eu, pero bueno. Onde vai parar? Bueno, Onde vai parar? Onde vai parar? Partimos desa base en todos os casos. Claro. Como Ai, que mellor nos nós. queda Xosé Antón. Veña, vaímos co parecido razoable que ya topamos no termómetro a Xosé Antón López. Maradona Será no. Maradona. Maradona? Maradona non é unha... Aí está. Yépale. Robbie Williams. ¿Qué? Sí, pola sonrisa. Porque Xosé Antón é de moitas... cara de Xosé Antón. E agora mesmo Capitán, mi capitán. hai un trío de parecidos razoables en pantalla. A ver, como te ves? Te non ves está aí convencido. con Robbie Gustouche, Williams? non te ves? Pode ser. E a sonrisa, esa O dulzura. que se antes a foto de Como de outro, depende, non? Para ti a había de tamén Xosé outra Antón de agora opción que tamén non sei se é da temos, orla, compañeiros. Temos o plan B de Xosé Antón, que eu confesoche que é o meu favorito. A ver. Imos velo. A ver, era outra opción. Mira! Un príncipe Disney, que é o Shrek guapo, non? Era? Fíxolle máis gracia o de Shrek que o de Robbie Pero mira, Williams. Claro. mira, un príncipe Disney. Sí, esos ollos de ilusión, esos ollos de Sabedes unha ilusión. cousa? As Todo esto as desde todo caricaturas, cariño da redacción do as caricaturas e todo eso é cando unha persona sinte que mola, non? Hombre, Claro. que ti molas moito. ti molas Que moito. fagan caricaturas, non? Que pasa que Bueno. a foto túa puxeron a da orla, Así como a de Leticia Sabater No. nova. Eu mandei actualizada, mandei actualizada. Acordaste É ben? genial. Xosé Antón é genial esa foto. Acordaste ben que ti da miña orla, porque conocíamos, non xa, e eu tiña, era delgado, tiña un bon tipo,